la izquierda, Celia. No hay reto imposible para estos rapaces. Son de Somos Unidos por el Cáncer e Raiolas e están a participar nun campamento cos clubes de montañismo da provincia. É a primeira edición dun campamento organizado para que gocen da natureza e aprendan valores. Convivan nenos sanos con nenos pues, con unha patoloxía determinada para que vexan que se pode xogar, que se pode divertirse igual, que non se pode facer discriminación, que todos teñen dereito. É unha forma de integración. Comezaron as actividades na zona de escalada do río Mera, en Lugo, un fermoso lugar para aprender técnicas de escalada e de rappel. Viemos a este campamento coa asociación de Somos. Hoxe pues, tocou nos facer escalada. É bastante divertido baixar as pedras. Estou en un campamento aprendendo a escalar. Vengo apoiando a la asociación Somos a un campamento que me parece moi divertido. Foi o seu bautismo nestes deportes de montaña e fixérono de maravilla. En principio pasei un pouco mal porque asustaba o ter que escalar algo tan alto e ao principio te sentes insegura, pero ao final dices, estou ben amarrada e non pasa nada se me caigo. Entón, acabas collendo confianza. Tens que facer moitísima forza e iso agota moito. Eu, a verdade, é que estou alucinando hoxe, porque os nenos están saindo cun sorriso do rapper ou da escalada. A verdade é que está vendo moito ambiente de montaña, moito ambiente de escalada, moitos ánimos, moito empuxo aos que están escalando, aos que están rapelando. Está a crear unha comunidade. A opinión é unánime. O esforzo pagou a pena. Sí, é divertido. Mais con deporte, parece, é bastante divertido. Me pareció moi divertido este campamento. E, non sei, al principio tenía miedo, pero despois, non sei, se me pasaron e é super divertido. É difícil, pero a mí me gustou moito máis bajar. Facer algo que nunca fixeches, saber que fuches capaz de escalar algo tan alto, pois dá orgullo a un. Que terá a montaña que ata esqueceron os móviles? Montaña é desconexión, a montaña é antítese do estrese, da cidade, das prisas. É a conexión co máis instintivo, co verde, co monte, co campo. En fin, o que é un pouco Lugo, que é unha provincia moi rural. É conectarse un pouco máis o que somos, de forma máis instintiva. Grazas a este campamento, este grupo de rapaces viven unha semana en contacto coa natureza. Tamén estarán en Begonte e Mondoñedo, onde visitarán unha cova e practicarán actividades como kayak ou tiro con arco.